Meu córgomo de Valdeorras é boca ribeira crara. Por córgomo de Valdeorras non anda a santa compaña, porque o bom viño escorrenta medos, trasnos e fantasmas. Moucho, balsadal, chanelo, viñas de viño baril, o viño da nosa adega manda mecha no Brasil. Córgomo é unha aldeíña pequena á beira do río de Farelos, que lle escribía poemas Florencio, moi pequena, coa patrona Santa Marta, moi familiar todo. O niallo de mostaceiras do chanteiro das Cortiñas ten areas de un sapiño, que se amolen as formigas. No tolear de febreiro era noiva a amendoeira, e polo San Xoán Garrido tiña rubís a cerdeira. Florencio naceu en Córgomo nunha familia máis ou menos, pois seu pai era un profesional do mundo agrícola, de algún xeito pois tiña unha posición social moi asentada e pois certas propiedades, e a familia inteira dedicábase pois á agricultura, viño, etcétera. El na súa casa, na súa adega tiñan o odello, facían un aguardente e facían un famoso viño tostado que foi premiado en moitas exposicións. Sí. E as cepeiras onde sacaban este viño, pois son as que podes vir por el ao fondo, sí, que eran viñas da familia. E Florencio quedou moi prendado da súa nenez, os paseos polo campo, meter os pés na caldeira que daba para o rego das hortas de todos os lados, xogar na rúa. A nenez foi así ata que empezou o itinerario profesional do pai, e os pais, pois bueno, en constante itinerancia, dicir, Ourense, Palencia, Valladolid, e logo o pai asentouse na Coruña, que lle valeu a Florencio asentarse en Córgomo no ano 28, que foi o seu triunfo. Chegar a Córgomo e quedarse en Córgomo. Do val que amarelece en primavera, co ouro a bulir das hortas florestidas, co ouro a tremar das xestas nos outeiros e coa farna dourada das candeillas. Sempre foi un tolo dos libros e da lectura en galego cando descubriu que a lingua galega estaba impresa, que lle falaban en galego a súa familia e que cando tiña que aprender as letras dábanlle o castelán. E entón, iso xerolle a él unha convulsión grande, e aí foi un piar moi importante para Florencio para meterse de cheo na cultura galega, na defensa da lingua. Na biblioteca de Florencio podíanse atopar, evidentemente, pertencían á familia burguesa de clase media alta, e había libros pois libros de Manuel Antonio, Rosalía de Castro, Pondal, Curros. Era unha biblioteca, eu creo que bastante actualizada para os momentos nos que viviu. Sí que podemos atopar moitas revistas moi variadas, con temáticas moi variadas. É curioso iso, non? Que comeza incluso falando de que él era un Robinson galeguista e que ata que descobre a publicación da nosa terra non se dá conta de que existe outros traballos e outros esforzos encaminhados con ese sentimento que él tiña, ¿no? A chegada de algunha das revistas ou dos semanarios das Irmandades da Fala impactáronlle moito, moito a Florencio, e entón viu como o ceo aberto, que non era el solo o que tiña esa obsesión por Galicia e pola lectura en galego, e aí foi adquirindo un compromiso progresivo ata que chegou a Valdeorras, e en Valdeorras hai que facer algo.
máis ou menos. Aí que hai que facer algo e isto a ver que pasa. Os mozos da miña aldea somos a flor de Valdeorras, que en Córgomo non cochamos, nin nos bolos, nin cas mozas. Florencia era un encantado da música, encantáballe cantar, sempre que podía acompañaba os grupos locais, de feito chegou a formar parte de algún deles, hasta rebautizou un grupo que eran os de Córgomo que pasou a chamarse os Piruliñas, ela actuaba con eles, con amigos e parentes, encantáballe ir a unha bodega e cantar. Dicen que se enamoraba moi pronto, pero mira, eso ten a segunda parte, si te enamoras moi pronto tamén te desenamoras rápido. O tío Florencio parece ser de que era moi churrusqueiro. Bueno, churrusqueiro é un enfeitizador, non, que che dice unhas cousas así bonitas e botache que se queda contigo, sí, vamos, que as cousas sí, que sí, dice, sí, halagador. Que ai, que bonitinha estás hoxe con esa roupiña que puxeches. Pois vouche botar unha repichoca e tal. Tesouro das lembranzas, garimosas, acedas, ou mouras de tristura, ou doces e sinxelas, acubilladas todas do pasado entre a néboa. Por que xurden agora, na miña mente inqueda? Arastora, na longa lonxanía, volto a vivir a vida do pasado. Lembro a nenez e lembro a mocedade. Lembro a noiva sinxela dos 15 anos. Recordo a chegada a Córgomo en co coche, tiña 15 anos, detrás do meu pai. Bueno, eu por fin vin a Florencio, e coñecín a Florencio, e puden acreditar que Florencio existía. E bueno, foi moi emocionante a chegada del, o abrazo que lle deu meu pai, o bico que me deu a min, e bueno, pasou de botar unhas vaguas entrando en Córgomo a cantar unha lalá ou pouco. Elo chegara a tal, dice, a Prazuela está igual que cando marchei. Era un home moi sensible. Ese primeiro acto de chegar a Córgomo de chorar e ao mesmo tempo cantar unha lalá, te dá un pouco a medida do que é. Pero a emoción del tamén viña por ver un par de paxaros ou por ver unha florciña ou por ver tal. É dicir, era un home terrible, vamos, polo que puden comprobar, moi, moi, moi sensible. Ao mesmo tempo, era un hombre moi cantareiro, gustáballe moitísimo cantar. Bailar tamén, era un bailarín, vamos, impresionante. E era moi, moi alegre, moi, moi alegre. Ai, aquí la Garradín, ai, aquí la Muñeirada, ai, aquí la Escoleados, ai, aquí las Habaneras, ai, aquí el tu aliento es suave. E entre rosas e azucenas, cos que nas rondas doutrora namorábamos as nenas. Ele era un hombre moi familiar. Moito. En canto ele chegaba aquí, pois, evidentemente iba a visitar a súa irmá, a seu tío Manuel, sí, que só pudo visitar unha vez, Manuel Gurriarán, e despois a todo que era a familia Delgado. Contaban que cando chegaba, querían poñer o día do que pasaba, e decían, oye, morreu este outro. E ele decíaslle, non me faledes de mortos, faládeme solo de vivos. Ele solo quería alegrías, que pena se tiña bastante. Isto podo contar en primeira persona, o 12 de xullo do 87, dous meses despois de morrer Florencio, trasladan aquí as cinzas, e bueno, celebrase aquí un enterro multitudinario. Miña santa milagreira, que sopeache a Tarasca, fai que a xiña voltar poda ouvir do meu pobo as falas. Despedíase de Santa Marta, lugar no que se bautizou, da igrexa, dos seus veciños. Ese percorrido que se fixo cas cinzas desde a igrexa de Santa Marta hasta o cementerio, creo que foi unha despedida que de veciños e da toponimia dos lugares que el contaba, que en ese momento pois parecían dicirlle un último adeus. Marmaña, marmaña, anguria nos peitos,
camiño da cova vai o cadaleito. Saudosa teoría entre os castiñeiros. Era como unha despedida dos castañeiros cara a él. Pois chegaban ao panteón, ali estaba a súa dona Celia, a súa, unha das súas fillas, e todos os familia. Parentes, veciños. Sí. Foi unha despedida, eu penso, para él soñada, con ese desexo tan grande que tiña de repousar aquí en Córgomo. Vencello cando en ti estaba, e hoxe que en terras alleas vivo saudosas lembranzas. Ferida que non se cerra, dor no peito acubillada, infinda e punxente arela. Miña fada garimosa, miña noiva feiticeira, quen no teu tépedo colo para sempre acougar poidera? Quen poidera cos teus brazos cinguirse en eterna aperta? Moitas veces, cando teño que falar de Florencio e das cousas que me chamaron a atención sobre Florencio, sempre me resulta moi curioso que era dos valdeorreses máis orgullosos que vin na miña vida. Estaba moi orgulloso de Valdeorras, alá onde podía buscar unha millora para esta terra, sempre o tentaba. Eu creo que temos que devolver todo ese traballo que fixo. A iniciativa naceu hai moitos anos, non a creamos nós a través do proxecto As Letras de Florencio, senón que nós o que fixemos foi aproveitar o traballo xa feito por outras asociacións e por outras colectivos que xa loitaran por poñer en valor a figura de Florencio Delgado Gurriarán, pero tamén a petición de un día das Letras Galegas para o Valdeorrés. A mí parecíame que era unha oportunidade para tocar distintos aspectos dunha figura que é moi rica e que representa a toda unha época. Hai un Florencio a primeira vista, no? E despois tras un pouco de análise aí atopas pois eso, unha persoa, verdade, que digna de estudo, de traballo e de difusión.